vamos a dar comienzo ao faladoiro de solidaridade na sociedade actual, lleva por título, e que van a exponer Susana Fernández Díaz e Aarón Mario Araujo. Susana es la delegada de la ONG Movimiento para la Paz en Galicia, y Aarón es el coordinador de programas especialmente locales e internacionales. Entonces yo creo que nos van a exponer lo que están haciendo y lo que desarrollan a nivel nacional y a nivel internacional un poquito, porque tienen programas, a mí me parece que son muy interesantes. Nosotros, el Ateneo vio la idea de divulgar y sensibilizar a los socios y a gente, a la ciudadanía en general, sobre temas de acción social que se están desarrollando por entidades que están trabajando en Santiago o de otro tipo. Entonces, desde el Ateneo Solidario, que es un grupo de trabajo que estamos colaborando y coordinándonos así, pues hicimos una serie de actividades en las que vosotros colaborasteis, y nos parecía súper interesante que se divulgara lo que estáis haciendo a la gente en general. También queríamos fomentar el tema del voluntariado entre socios y entre la sociedad en general. También decimos que, cuesta un poquito, aunque hay socios que efectivamente ya están colaborando con entidades de aquí. Y entonces, pues vamos dando pasitos. Desde luego, Susana estuvo siempre muy atenta a todas las convocatorias que hicimos, tanto de entrevistas como de tal, y entonces estamos muy agradecidos y estamos con interés en que nos digáis detalles. Que ya sabemos, porque algunos nos los pusiste ya por escrito, pero que los digáis en general, ¿vale? Muy bien, Susana o Aarón, según como tengáis distribuido. Empiezo. Pues os agradecidos somos nós por poder estar aquí, porque nos invitarades a estar no Ateneo, que é unha institución en Santiago, na vida cultural e social de Santiago. Entón, de verdad, que moitísimas gracias, e pues, con Juan e con quen estive en contacto pues, para organizar este faladoiro. Cando estábamos decidindo as temáticas de que falar, que comentou agora Juana, despois mandoume digamos, o cartaz e poñía a solidariedade na sociedade actual como título. E díxome si me parecía ben, eu dixenlle que sí. E despois quedei-me pensando que eu, en particular, casi non utilizo a palabra solidariedade no meu traballo, no día a día, falámoslo Aarón e máis eu, e non. Entón digo, pero bueno, como é isto posible? E entón fui buscar onde aparecía no Movimento pola Paz. E entón vi que aparecía na nosa misión, aparece a solidaridade como misión, e dice o Movimento pola Paz é unha organización que aspira á paz global, onde se asegure o pleno cumprimento dos dereitos humanos, a gobernabilidade democrática, a igualdade e a solidaridade entre as persoas e os povos. Non podemos dicir que non teñamos unha misión ambiciosa. E tamén aparecía nestes documentos programáticos como un principio e como un valor que se materializa cando unha persoa ou grupo deixa de lado os seus prexuicios e intereses propios para acompañar o outro na procura do interés común. E decía hoxe, creo que era David Cueva, nun artigo que lle vin, que temos que elegir os principios para saber cales van a ser os nosos finais. Entón, creo que como principios programáticos do MPDL, estos creo que son moi valiosos, pero a pregunta é como os trasladamos e por que persoas que somos moi técnicas casi nunca falamos de solidaridade, porque creo que a levamos, non? Que a poñemos en práctica de determinadas maneiras. Entón, eu nos meus documentos, pois eu que sei, de plans de acción anuais ou proxectos, a verdade é que casi non utilizo eso, pero sí utilizo outras que teñen muitísimo que ver con esa solidaridade, non? Da que falaba Juana, que me puxo de título e me puxo uns deberes para facer con eso da solidaridade, puxome a pensar. E como a poñemos en práctica? Pois, eu decíalle antes, falábamos antes, somos 31 persoas aquí en Galicia, 650 en todo o mundo, España e temos 11 delegacións, e eu creo que falo do MPDL porque é o que estou representando, pero as entidades sociais temos uns equipos humanos
maravillosos, por suposto. Non se trata de pintar as cousas de color rosa, pero son os equipos que, por un lado, teñen unha formación técnica moi elevada. Eu cada vez que vexo currículos de xente para postos de traballo sempre me chama moitísima atención o nivel de actualización continua de cursos e cursos e cursos. Tamén fala moito da oferta universitaria que hai, pero fala dun grupo de xente que ve que traballa con persoas e que todo o tempo ve que hai novas demandas e con a sensación de que tes que chegar a poder responder realmente ben a esas persoas, non? Entón, eu diría que unha das cousas que caracteriza as ONGs son persoas con esa formación académica continuada, pero sobre todo pensada en responder, dar resposta ás necesidades. E creo que tamén eso acaba desembocando nunha experiencia profesional moi interesante de persoas que para min, eu diría que a clave é que teñen unhas habilidades brandas moi interesantes, porque ao final estás traballando con persoas, no noso caso, por exemplo, persoas refuxiadas, co cal xa hai refuxiadas non son dun país, son refuxiadas do mundo, con diferentes linguas, con diferentes formas de entender o mundo, con diferente sexo, con diferentes realidades. Entón, ser capaz de adaptarte, escoitar e dar unha resposta profesional sin caer no paternalismo, que é como algo que temos como moi machaconamente encima, creo que é un loco por parte dos equipos, e eu creo que é unha das cousas que destacaría do persoal do MPDL e do persoal das entidades sociais en xeral. Poñemos a solidariedade en práctica con cousas aburridas como son planificación, metodoloxía, xestión. Para nós a linguaxe, non usamos unha linguaxe puramente empresarial, pero sí falamos de xestión, sí falamos de estrategias, sí falamos de rendición de contas, sí falamos de cuestións administrativas moi grosas, e iso está, agora mesmo é algo que nós temos absolutamente non só interiorizados, sino que é a maneira de poder, dunha maneira estructurada tamén, dar resposta a esas realidades. E falamos de planificación tamén nun doble nivel. Por un lado, os plans estratégicos nosos. Nos agora mesmo estamos traballando no plan estratégico do MPDL a nivel das delegacións en España, a nivel nacional e a nivel dos 11 países nos que estamos. E iso implica unha análise profunda das realidades, dos colectivos cos que traballamos, tomar decisións de onde debemos estar e onde non, ir adaptando a forma de traballar. E eses plans estratégicos tampouco se alonxan das planificacións que finalmente nos somos unha ONG que o 95% dos nosos fondos son públicos. Eso significa que concorremos en convocatorias públicas e, polo tanto, esas convocatorias englóbanse dentro de administracións que a súa vez teñen plans. Se falamos da Xunta de Galicia, estaríamos falando da Estrategia de Inclusión de Galicia, que é de 2023 a 2030, e nos encaixamos e damos resposta e complementamos. De feito, na propia estrategia di cal é o papel das entidades sociais, e é ampliar as persoas ás que chegamos e facer que ser complementarios dos servicios sociais, porque son moi conscientes de que somente cas administracións é imposible chegar, ou o programa do Fondo Social Europeo. Entón, nos contribuímos finalmente ás políticas públicas en materia de integración. A solidariedade tamén a poñemos en marcha de unha maneira que para min é moi importante, e é traballar desde un enfoque de dereitos coas persoas que nosotros atendemos e coa súa capacidade de axencia. Toda persoa, polo mero feito de ser persoa, ten dereitos humanos e é acreedora de que se fagan realidade. Traballamos polo acceso a dereitos. E, por suposto, que axudamos, pero hai determinadas palabras que non son as que utilizamos máis. Intentamos sempre meter a hora de comunicar esa mensaxe de que estamos falando de dereitos, porque non é o mismo axudar que tú ser acreedor de dereitos. Entón, creo que iso tamén é importante, e tamén é importante traballar na capacidade de axencia das persoas. As persoas son donas da súa vida, teñen capacidades, teñen vulnerabilidades, porque traballamos con xente que realmente ten unhas vulnerabilidades moi importantes, pero tamén teñen capacidades, e además teñen que ser
capaces de decidir na súa vida e nos acompañar ese proceso na medida en que podemos. E creo que tamén temos un espacio moi importante no discurso público. Os nosos temas, os temas que nos abordamos, en concreto en PDL, traballamos temas de educación, traballamos algo de saúde, traballamos migracións, traballamos refuxio, traballamos cooperación ao desenvolvemento, traballamos pola paz, é dicir, todo o que eu estou dicindo aparece todos os días nas portadas dos periódicos. Entón, creo que é moi importante ter un contradiscurso. Creo que o MPDL e as outras entidades sociais, non quero sonar naif, pero creo que temos un discurso máis bonito e que nos gustaría, e que vai na liña das sociedades que nos gustaría, que deberíamos construir. Entón, creo que eso é importante e é unha característica nosa, e tamén creo que é importante subliñar que tamén creamos coñecemento. Cada vez máis as ONGs, o MPDL, traballamos ca Universidade de Santiago de Compostela, co CEF Compostela, estamos indo ás aulas porque hai un traballo, froito deste traballo e deste coñecemento, podemos trasladalo ás novas xeracións que están aprendendo e que van sair. En concreto, que o Salón estivo a semana pasada, non? Por exemplo, na Escola de Traballo Social, intentamos ter a maior relación posible ca universidade, porque creo que nos retroalimentamos. Despois tamén producimos, por aí está a revista Tempo de Paz, que é un clásico do MPDL, leva máis de 30 anos, e son monográficos sobre cuestións de dereitos humanos, paz, política internacional, realmente moi interesante. Entón, eu creo que esa parte de incidir no discurso e de entender que somos un actor político, creo que tamén é moi importante, con esa base da solidariedade por detrás, non? Facemos un montón de campañas e demais, e iso é poñer un discurso quizáis desde logo necesario e diferente nos tempos que corren, non? Entón, eu creo que o resumo é que pasamos desa solidariedade básica, que é o trasfondo do noso traballo, a unha profesionalización do terceiro sector. Miraba antes de vir, representamos o 3% de traballadores ao terceiro sector en España, que é un pouco, e creo que eran como 650.000, unha cousa así, me pareceu ver o dato, e eu subliñaría unha parte moi importante que ten que ver coa construcción da paz social. As persoas que nos atendemos en concreto non son as persoas máis populares, non? Que saen habitualmente e moitas veces non teñen espacios ni siquiera para a escoita e para unha boa atención. E parece unha tontería, pero moitas persoas sendo escoitadas, sendo comprendidas e sendo informadas dan pasos moi importantes. E iso, feito en moitas asociacións, en moitos espacios pequenos, acaban contribuindo a que haxa maior paz social. Entón, eu diría que destacaría eso como de fondo, ¿no? Do traballo que realiza o Movimento pola Paz. E xa centrando un poquinho en Galicia, estamos aquí en Santiago, somos 31 traballadores, acabamos de abrir oficina en Lugo, e en que traballamos principalmente? Pois traballamos no eido das migracións e a protección internacional. Chegamos aquí co proxecto de protección internacional, que é o que nos ocupa máis en termos de orzamento e tamén de persoal, pero tamén traballamos en migracións, especificamente en asesoría xurídica, nos eidos xurídico e laboral. Despois vou falar desto máis adiante. Traballamos en violencia de xénero e queremos traballar máis en violencia de xénero. Se traballamos migracións, traballar migracións e traballar con mulleres migrantes é sinónimo de traballar con mulleres víctimas de violencia de xénero. A tasa é elevadísima, non podo dar unha cifra porque creo que nadie a pode dar, pero realmente é elevadísima. Entón, para nós é absolutamente prioritario.
Como traballamos? Pois desde asesorías xurídicas especializadas, desde ter unha área de muller que fai atención social, que está a nosa compañeira traballadora social, pero sobre todo traballamos moi da man dos servicios sociais e iso tratamos de facer non só con muller, sino en xeral. Traballamos en coordinación cos teams de Melide, Arzúa e a Estrada, e isto é outra característica, e é que tratamos de levar os servicios ao rural, porque necesidades hai en todas partes, evidentemente, pero no rural hai moitísimas máis, porque hai temas que non se abordan. Por exemplo, o tema da migración, ter unha persoa especializada, un abogado ou abogada especializada en migracións en Arzúa, eso é impensable. Pois teñen unha abogada no CIM que sabe de cuestións de violencia de xénero, pero non de migracións. Bueno, pois aí facemos unhos enlaces importantes. Tamén o facemos aquí en Santiago, traballamos ca UAMI, pois sempre traballamos moi da man das institucións e das entidades de outras entidades sociais. Traballamos en cooperación ao desenvolvemento, que decía Juana antes. Estamos en 11 países, América Latina, traballamos no Sáhara, traballamos en Marrocos e traballamos moito, que desto falamos, en Palestina, traballamos en Gaza e Cisjordania e traballamos en Líbano e en Xordania. Aquí, agora mesmo, estamos rematando o sea, que depende da Delegación de Galicia, estamos rematando un proxecto do Sáhara, aprobaremos un para Gaza e outro para Nicaragua. O que estamos agora, evidentemente, a nivel nacional, é moitísimo máis, e neste caso temos fondos do Concello de Santiago e da Xunta de Galicia. E traballamos en educación para a paz, que un pouco que falaba antes de ir ás universidades. Non solamente vamos ás universidades, non solamente vamos ao CIF Compostela en particular co grado de integración social, sino que tamén estamos en IES aquí en Santiago. Estamos no Antón Fraguas, estamos no Eduardo Condal, estamos no IES Cacheiras, estivemos no Rosario de Castro, estamos en Oroso, agora vamos a empezar na Estrada, sempre con proxectos relacionados coa construcción de paz. Pode ser máis de xénero, pode ser máis de convivencia. Agora acabamos de aprobar un proxecto da Xunta de Galicia relacionado coa trata e a vivencia digital. Bueno, todos sempre un pouco nese ámbito de construcción de paz e de levar aos rapaces e rapazas mensaxes diferentes dos que reciben, lamentablemente, e os bombardean todos os días, non? E, de feito, onte tuvemos unha actividade moi bonita ca Asociación de Festas de Fontiñas, cos organizadores. Estivemos traballando todo o curso no Antón Fraguas, temas de igualdade e de non discriminación, e onte tuvemos como 20 de xuño, o Día do Refuxiado. Nos adiantamos un pouco e onte tuvemos unha actividade na que participaron os rapaces, sobre todo agora temos moitos rapaces subsaharianos, do proxecto de protección internacional, cos rapaces e rapazas do instituto e tamén coa veciñanza. Bueno, e foi unha maneira de rematar todo ese traballo que se viña facendo na escola, e a verdad que foi moi bonito. Foi moi bonito veros. Están nas redes, se vos interesa. E transversal a todo isto está o voluntariado. Nosotros aquí, agora mesmo, a última vez que preguntei o dato, estamos como en 25 persoas voluntarias, casi son máis voluntarios que traballadores. O que facemos para poder participar como voluntario, que normalmente sacamos unha descripción do posto de voluntario, exactamente para que proxecto vas a traballar e que se espera da persoa. Agora mesmo temos 3 perfis, que son acompañamento para aprendizaxe de idioma, para practicar o idioma cas persoas de protección internacional, acompañamento no eido laboral, para buscar ofertas de emprego en internet, para facer algún tipo de xestión no SEPE, ese tipo de cousas, tamén sería outro dos perfis. E o último é apoio escolar con menores. Son como os 3 que temos.
Tamén hai voluntariado internacional, e se xestiona sedes de Madrid, en proxectos, creo que en Colombia, hai un en Uruguai, que nós non temos proxectos en Uruguai, pero sí que hai un posto, pero bueno, tamén hai a nivel internacional que hai persoas as que lles interesa. Normalmente sacamos os postos nas nosas redes cando necesitamos voluntarios ou voluntarias, sacámolos, publicámolos, e tamén nos temos de maneira continuada coa USC en esa vontade de ter esa relación coa universidade. E tamén falando con Juana, para acabar de cuadrar o traballo, decíamos que traballamos en migracións e xustamente estamos nun momento realmente extraordinario, que o proceso de regularización extraordinaria, valga a redundancia, o último foi hai 20 anos, o sea que realmente é algo bastante único, e o MPDL, como non podía ser de outra maneira, se traballamos con migrantes, para nós, desde o primeiro momento, fíxose unha aposta e un esforzo para poder chegar ao maior número de persoas e facilitar esa regularización. En primeiro lugar, somos parte do Rexistro de Entidades Colaboradoras do Ministerio de Inclusión. Eso implica, sobre todo, dúas cousas. Unha, que podemos facer os chamados informes de vulnerabilidade, que non vou entrar en detalles, tampouco son xurista, pero para algún tipo de persoas que presentan a solicitude fai falta un informe de vulnerabilidade que teñen que emitir ou ben os servicios sociais ou ben as entidades que estamos neste rexistro. Esta é unha maneira de alixeirar os servicios sociais porque as citas son como para 2-3 meses, entón sería moi difícil poder facer este informe para todo o mundo. Entón, esta é unha maneira, e outro elemento importante é que nos podemos presentar de maneira telemática as solicitudes que fagan as persoas, e desa maneira chegannos a nos os requerimentos. Estamos intentando que todas as persoas que teñen certificado electrónico e que teñen unha maior autonomía o fagan por si mesmas, pero si é certo que aqueles perfis que son máis vulnerables, porque hai xente analfabeta, porque hai mulleres en situación de trata e de prostitución, hai unha serie de persoas que é máis difícil. Entón, esas sí que presentamos a solicitude para despois facer o seguimento, e en todo caso faise unha revisión da documentación. Así como por datos, a verdade non nos actualicei a día de hoxe, pero teño o dato do 21 de maio, o proceso de regularización empezou o 20 de abril, creo que foi o 16 de maneira telemática, o 20 de maneira presencial, xa aberto, e remate o día 30 de xuño. Estamos xa cos coletazos finais. E preguntei os datos o 31 de maio e levábamos unhas 550 persoas atendidas, 250 en sesións grupais e 250 con atención individual, de revisión de documentación e demais. E tamén participamos nunha iniciativa coa Deputación da Coruña, fixemos unha formación con máis de 160 funcionarios de servicios sociais de todos os concellos da Coruña, tamén un pouco nesta liña de informar sobre este proceso de regularización, porque ademais é certo que medrou moitísimo a poboación emigrante en Galicia nos últimos anos, pero hai concellos moi pequeniños que os funcionarios non poden saber todo, nin tan en detalle, porque finalmente o dereito de estranxería ten moita casuística e ten a súa complexidade. E en Santiago, centrando en Santiago, vou explicar un pouco o que fixemos e como organizamos, porque estamos en Melide, Arzúa e a Estrada en coordinación con servicios sociais. Entón, vamos ali, fixéronse talleres informativos e despois recollenos a documentación e presentámola, ou presentaron as persoas. Tamén estamos en Lugo, pero en Santiago organizamos dunha maneira un pouco diferente e que eu creo que, a verdad, creo que funciona moi ben, ou nos funcionou moi ben. Nos traballamos ca unidade de atención a migrantes do Concello de Santiago, coa UAMI, entón acordamos facer un primeiro taller informativo no que viñeron máis de 100 persoas, había moitísima xente, e nese falamos, por un lado, a abogada deu unha información
no primeiro momento de todo o que supoñía o proceso de regularización e posteriormente como íbamos a establecer o sistema de atención. E o sistema de atención estableceuse que mércores e xoves a nosa abogada vai ás instalacións da UAMI, do Concello, revisa a documentación e a casuística de cada persoa que vai ali ou de cada unidade familiar. Nos casos nos que se require un informe de vulnerabilidade, como estamos traballando nas instalacións e da man da funcionaria, ela asina, co cal xa queda feito, ese trámite queda feito e non estamos sobrecargando os servicios sociais porque xa queda feito. E aí poden ocorrer tres cousas: ou ben que a persoa con esa revisión xa está e xa o presenta ela, ou ben que falta algunha documentación e teña que pasarse, entonces chegamos a unha segunda pata que pode vir o seguinte mércores ou xoves a UAMI, ou pode vir luns, martes, mércores e xoves pola tarde a nosa oficina, pois para, nós traballamos con cita previa, na UAMI traballamos sin cita previa. E, pois, eso, a terceira pata é cando chegan a nosa oficina e se as persoas teñen esa vulnerabilidade da que falaba antes, presentámonos, porque despois todos os requerimentos van chegar á abogada que presentou. Polo tanto, vamos saber e poder localizar a persoa, porque non sempre as persoas que reciben as notificacións ou se moven ou non entenden, se non falan un idioma. Entón, digamos que ese é o traballo, a maneira na que organizamos como un círculo coa UAMI. E mantivemos todas as semanas, a parte dese traballo individual, todos os venres seguimos dando un taller informativo para todo o mundo. Hai veces que van 10 persoas, hai veces que van 2, pero mantemos como esa parte individual e grupal para as persoas que se foran sumando posteriormente. E agora xa que estamos como nesta recta final, o que faremos será casi, creo que a partir do día 20, máis ou menos, empezar a facer talleres sobre que pasa agora, unha vez que xa presentaron a documentación, pois os diferentes requerimentos que van chegar para informar as persoas. E isto forma parte dunha aposta que é as asesorías xurídicas para persoas migrantes. A convocatoria da Xunta de Galicia, podemos presentar diferentes proxectos, pero en Galicia en particular facemos unha aposta polas asesorías xurídicas, pois porque pensamos que hai outro tipo de son as menos habituais, non hai tantas persoas, non hai tantos abogados e abogadas especializados e son moi necesarias, porque se non coñecemos os nosos dereitos difícilmente os vamos poder defender, e creo que calquera que traballe en migración sabe que o descoñecemento dos dereitos e dos procedementos é algo absolutamente casi generalizado, e se coñecen algo, ás veces coñecen mal, ou non o acaban de entender porque é lógico. Entón, bueno, eu remato aquí a miña parte, e Aarón xa sigue, como decía, que traballamos en migracións, eu falei un pouco máis de estranxeiría e de migracións, e Aarón vai vos explicar máis o proxecto de protección internacional. Bueno, nada, eu son Aarón, vou falar máis ben son o coordinador técnico do Programa de Protección Internacional, e vou falar máis ben deste proxecto, vale? Antes de nada, retirarme no agradecemento, como picheleiro, ademais, pois para mí é bastante especial estar aquí con vos, poder compartir un ratiño e charlar. Nada, vou empezar cunha... Vou empezar primeiro conceptualizando un pouquiño dous conceptos que son o de persona migrante e o de persona refuxiada. É moi habitual na sociedade confundir, aínda que parece que son conceptos fáciles, sencillos, a orde do día, englobar a toda persona refuxiada como migrante ou viceversa. E a realidade é que son conceptos ben diferentes. Como saberedes, unha persona migrante é aquela persona que se traslada do seu lugar de orixe para outro lugar ca intención de establecerse temporal ou definitivamente. Sin embargo, unha persona refuxiada é aquela que fuxe do seu país de orixe ou do seu lugar de orixe por causas de guerra, violencia ou perigo
en caso de volver a ese lugar para a súa integridade ou incluso para a súa vida. Esta propia definición de persona refuxiada é a que fai que o marco legislativo, a lei, sexa diferente para as persoas refuxiadas e para as persoas migrantes. No caso das persoas refuxiadas, a lei que regula o asilo e refugio é a lei de asilo e refugio. Esta lei dá unha maior protección polo propio perfil da persona, polas propias necesidades, que a lei de estranxeiría, que é a que regula a migración que é voluntaria, non forzada, digamos. Pode ser por diferentes razóns, pode ser por cuestións económicas, por cuestións laborais, por cuestións familiares, por devenir da vida. Como galegos ben sabemos o que é a emigración, supoño que todos teredes casos cercanos ou os mesmos. Entón, parecía importante facer esta diferencia que ao final ten bastante peso a hora de estudiar e de analizar as persoas que nos traballamos, que son no programa de protección internacional principalmente refugiados. Pareceme importante tamén comentar como é o proceso para solicitar asilo. Vale, non é chegar e encher, non? Hai unha serie de pasos e de procedimentos que levar a cabo que realmente son bastante sencillos, ou parecería que son sencillos, pero precisamente pola desinformación da que falaba Susana, que non só ven por non ter información, sino por ter información errada, moitas veces. A día de hoxe, no mundo que vivimos, cas redes sociais, sempre falamos na oficina dos grupos de Telegram famosos, que hai moita desinformación, moito interés por detrás para que a xente non saiba como levar a cabo ese proceso de regularización ou ese proceso de solicitude de asilo. Entonces, parece importante explicar como é o procedimento. En primeiro lugar, as persoas que queiran solicitar o estatuto de asilo, o estatuto de refugio, teñen que acudir a unha brigada de estranxeiría, a oficina de asilo e refugio ou a unha fronteira. Fronteira refirme, por exemplo, no aeroporto. Ti tan pronto entras no aeroporto, inda que entres como turista, en calidad de turista, podes solicitar, manifestar a túa vontade de solicitar protección internacional, que é como un paso previo a solicitude. Comento dos aeroportos porque moitas veces pensamos nas persoas refugiadas solamente entrando nas pateras, polas costas, o que todos vemos na televisión día tras día. E a realidade non é esa. A realidade é que as persoas refugiadas tamén chegan, e de feito non teño os datos exactos, pero na súa maioría por vía aérea, como turistas, e despois xa manifestando esa vontade de solicitar protección internacional e quedándose como solicitantes de asilo e refugio. Entonces, unha vez manifestas a túa vontade de solicitar protección internacional, ti tes unha cita posteriormente na brigada de estranxeiría do lugar no que estés residindo ou onde estés en ese momento. A partir de aí, tes unha entrevista ca policía e danche este papeliño de aquí que se chama tarxeta blanca de solicitude de protección internacional. En este todavía quedas como, digamos, nun limbo a nivel xurídico, porque ainda non tes ese permiso de residencia, non tes ese permiso de traballo, pero xa podes estar de maneira regular no país. Non podes ter unha orde de expulsión, por exemplo, que sí que terías se non tes o manifesto. E a tarxeta blanca, que vemos no medio, é a que xa aporta un NIE a persona, que é o NIE que queda para toda a vida, e aos 6 meses de ter esta tarxeta e de facer a entrevista coa policía, as persoas obteñen o permiso de traballo. Non é un permiso de traballo definitivo. Falaremos despois do tema de denegacións, pero se esta solicitude ven denegada, ese permiso de traballo vense abaixo. Despois habería outra serie de figuras xurídicas para regularizar a situación. Ese é un tema do que non imos a falar en profundidade porque eu non son xurista, son traballador social,
bueno, cabe comentar. E por último, unha vez esa tarxeta blanca, pois cada 6 meses, perdón, cada 9 meses inicialmente, despois cada 6, va renovando a túa documentación para que pois a túa situación a nivel administrativo siga sendo acorde a túa realidade no momento que ti todavía non tes resolta esa solicitude. Ben, aí é importante diferenciar en este punto as competencias dos ministerios. Neste caso, nós traballamos de maneira estreita, digamos, con dous ministerios. Por un lado, co Ministerio do Interior, que é o ministerio que xestiona, tramita e resolve as solicitudes de protección internacional mediante a OAR, que é a Oficina de Asilo e Refugio, e, por outro lado, nós traballamos directamente en coordinación co Ministerio de Inclusión, Seguridade Social e Migracións. Este ministerio, que acabo de nomear, é o que xestiona o sistema de OSAPI, o Sistema de Acollida de Protección Internacional, o Programa de Protección Internacional, ¿vale? Para que nos entendamos. Este programa é xestionado por eles, pero, sin embargo, é implementado en gran parte polas ONGs, como é o caso de Movemento pola Paz. Que facemos nós en este sentido? Pois dar apoio ás persoas que son solicitantes de protección internacional durante o transcurso no que o Ministerio do Interior estuda a súa solicitude. Principalmente que as persoas, ou principalmente non, únicamente que as persoas que durante ese procedimento, durante ese proceso, non teñen a capacidade de cubrir ou a posibilidade de cubrir as súas necesidades básicas. Vale, aí é onde entra o Movemento pola Paz, en este caso, a implementar o programa e a facer de herramienta de apoio ou de muletas, se o queremos chamar así, desas persoas mentre non teñen a posibilidade de ser autónomas. Os objetivos principais, como decía, son cubrir as necesidades básicas e alcanzar a autonomía, que as persoas cas que traballamos alcancen autonomía a nivel socioeconómico. A cobertura de necesidades básicas, pois aí entendemos o aloxamento, a manutención, o vestiario ou os cartos de bolsillo, que son os cartos que non se justifican, digamos. En ese sentido, máis adiante comentarei cales son as áreas nas que nos traballamos, pero, en principio, para que vayades sabendo, temos 11 pisos, 11 dispositivos aquí en Santiago, 10 en Santiago e un en Ames, Teo, Milladoiro anda o sea, os tiros andan no límite en Teo, e aí é onde se atopan as persoas mentre están con nós. Por outro lado, o outro objetivo principal sería o alcance da autonomía socioeconómica, que podemos desglosar a nivel social e a nivel económico, como a palabra indica. Por un lado, a autonomía social implica, para que vos imaginedes, desde o máis básico, como pode ser manexarse no transporte público, facer unha tarxeta bancaria e saber manexar esa tarxeta bancaria, facer unha compra ben feita, digamos, non? Que sea sana, que non gastes demais no que non tens que gastar, etc. Desde cousas tan básicas e sencillas como poden parecer esas, hasta cousas máis complexas como o coñecemento profundo do sistema sanitario. Saber moverte ti solo, saber como funciona un médico de cabeceira, saber como se deriva a un especialista no caso de ser necesario, coñecer o sistema educativo, integrarse no sistema educativo cando hai menores, de por medio, porque non só traballamos con persoas, sino que traballamos tamén con comunidades familiares, con familias monomarentais, etc. E tamén cousas tan importantes como coñecer o propio mercado laboral. Xa non falo de acceder ao mercado laboral, que ese é outro punto que falaremos, pero coñecer o mercado laboral, saber como levar a cabo unha entrevista, saber como levar un currículum, cousas básicas que ao final son moi útiles.
ou coñecer o mercado inmobiliario, que a día de hoxe, tamén cabe dicilo, é a principal dificultade que nos estamos atopando para a inclusión destas personas. O tema do alquiler está moi mal e non pinta que vai a mellorar a corto plazo. Respecto a estes objetivos principais, hai unha cuestión que é a responsabilidade, na que nós incidimos moito como profesionais e que tamén cabe comentarlo aquí, que é que todas as persoas que están no noso programa realmente son as responsables do seu futuro. Son as persoas que teñen que tomar acción, que tomar decisións e que ser consecuentes que as súas decisións e a onde van a levar no futuro. Nós, como profesionais, asesoramos, orientamos, informamos, somos bastante pesados a veces tamén, cando creemos que as cousas deberían de ser de certa maneira, pero deixamos libertad a hora de decidir as persoas, porque son persoas adultas e persoas que teñen capacidade, ao fin e ao cabo, para tomar decisións. Unha cousa é que teñas certas dificultades por non coñecer o contexto social, a sociedade acollida, por non saber como manexarte en certas cousas, por ter barreras idiomáticas, pero son persoas totalmente capaces. Parece un punto moi importante para concretar, porque a veces a sociedade en xeral a veces como que tende a facer incapaz a unha persona que realmente non o é, porque realmente o que ten son certas barreiras que superándoas pois todo está ben. Sí, moitísimas persoas veñen con estudios previos, estudios universitarios, que por outra parte son moi difíciles de convalidar, de homologar e de facelos, digamos, útiles a hora de acceder ao mercado laboral. É algo moi habitual, persoas formadas que teñen que pasar por un tempo de traballar en cousas para as que se necesita de formación, que son igual de válidas, pero que realmente estamos, digamos, desaproveitando de alguma maneira todas esos coñecementos ou esas capacidades de moitas persoas que podrían aportar bastante máis a nosa sociedade. Falaremos agora dese tema tamén. Indo xa co programa de protección internacional en concreto, está dividido en 3 fases. A primeira fase é a fase 0, fase de evaluación e derivación inicial. Esta fase non está implementada por Movemento pola Paz en Galicia, si en outras comunidades autónomas. Aquí, concretamente na provincia da Coruña, está levada por Arce en Coruña, que é outra entidade que temos trato diario, ao final, porque compartimos población, compartimos o colectivo con que traballamos e derivámonos mutuamente a moitas persoas. Entón, hai unha cercanía bastante considerable. Durante esta fase 0, estas persoas poden estar na rúa directamente ou en albergues, en recursos de emerxencia. Non hai un recurso habitacional que sea de obrigado cumprimento, digamos. Sí que existen recursos de emerxencia de fase 0, pero, por as circunstancias, están bastante saturados, entonces hai xente incluso en rúa. Tamén poden vir persoas que veñan do sistema de menores, como está pasando ahora mismo en Santiago de Compostela, que isto é algo superincipiente, a verdad. Ahora mismo temos 2 rapazas que cumpliron a maioría de idade e viñeron para a nosa entidade, derivados por unha entidade que traballa especialmente con menores non acompañados. Por outra parte, temos a primeira fase, que esta sí que implementamos en Movemento pola Paz en Santiago. A primeira fase é a fase da acollida. É unha fase na que xa hai obrigatoria estancia e permanencia no teu dispositivo. Nos, cabe mencionar que traballamos con pisos.
Tuvemos experiencia con centros no pasado, pero bueno, somos firmes defensores de que a integración, a inclusión a nivel social chega mellor estando nunha vivenda, digamos, máis, nun aloxamento máis común ou normativo, e que non estando nun gran centro de 30 e pico personas, por exemplo, como teníamos dos aquí, que ao final pois acabase convertindo no pequeno recuncho no que todos nos conocemos, no que todos pois temos esa autonomía ou ese sabernos mover, pero cando cruzamos da porta para fora a vida é diferente. Cando estás nun piso de 8, 7, 6 personas como temos nós, baixo o noso punto de vista, a realidade é diferente. Ti sales pola porta e tens o teu veciño de frente. Pois digamos que defendemos ese modelo. En este caso, na primeira fase, temos 86 plazas a día de hoxe, divididos en 11 dispositivos, como xa dixen, e temos concretamente un dispositivo, unha vivenda, aquí en Santiago de Compostela, específica para mulleres vítimas de violencia de xénero ou familias monomarentais nos que a mamá ou por desgracia, as menores foron vítimas de violencias sexuais ou de xénero. Ademais, temos outra das vivendas que é específica para familias. O resto das vivendas, según se sean asignadas polo Ministerio, nós facemos a acollida e comezamos a traballar os itinerarios das persoas. En esta fase traballamos diferentes áreas. Temos un equipo interdisciplinar que a día de hoxe é bastante potente. Cando, bueno, falaba Susana antes, falábamos que ao principio éramos, non sei se 10, 8, 10 personas. A día de hoxe somos 30 personas, 20 pico traballando no programa de protección internacional. Entonces temos unha serie de áreas que en este caso son a área social, na que temos a figura de traballadores sociais, a figura de educadoras sociais e a figura de unha integradora social. En este sentido, pois traballamos cuestións de rutinas, cuestións de cara ao futuro, traballamos facendo itinerarios acompañados e facendo tamén plans de aforro para o día de salida do programa. Por outra parte, temos a área xurídica, na que se traballa principalmente nos expedientes das persoas, digamos que fundamentando o porqué da súa solicitude de protección internacional, para que, pois, cando o Ministerio do Interior estude por qué e se lle damos a resolución favorable ou desfavorable, pois poden ter unha resolución pois acorde á situación real. Temos área psicolóxica, na que traballamos principalmente de maneira grupal, con psicoloxía social, facendo pois afrontamento de conflictos, pois un poquinho de todo. Tamén hai servicio individualizado, pero polos tempos de permanencia das persoas no programa, que teñen un máximo de 18 meses, non consideramos que sea o máis o ideal, digamos, porque non son cuestións, pois, entrar a traballar en cuestións de trauma ou en cuestións pois, un poquinho máis profundas, pois obviamente exixen unha continuidade de que non se corte ese traballo en determinado momento. Por outro lado, temos a área administrativa, que, como comentaba antes Susana, ten unha carga moi importante, porque, ao fin e ao cabo, traballamos con dinheiro público. Por tanto, como ben saberedes, hai que justificar o total dos cartos. Por outro lado, temos a área laboral. Falábamos antes da consecución da integración no mercado laboral, principalmente os ámbitos nos que conseguimos este acceso ao mercado laboral serían o cuidado do fogar, principalmente con mulleres, a construcción, o campo, que é un área que está crecendo moitísimo polo cambio de perfil. Antes tiñamos máis familias latinas,
outro tipo de perfiles. A día de hoxe temos moitos homes sós subsaharianos. Entonces, son unhas auténticas máquinas no traballo de campo, na agricultura. Pois a verdad que hai un filón aí para conseguir acceso ao mercado laboral. E na hostelería, pois que tamén, sobre todo nos tempos que veñen agora de verán e demais, pois é outro dos campos nos que hai moita inserción laboral. Por outro lado, moi ligado ao ámbito laboral, temos a área de idioma. Temos dúas profesoras a día de hoxe, e damos clase de español entre 3 ou 4 días a semana. Depende do nivel da persona e da cantidad de xente que necesitemos, que necesite romper esa barreira idiomática. A área de idioma, eu creo que nos 2-3 primeiros meses é a área máis importante, porque é transversal a todo o resto. Se ti non tes idioma e ti non rompes a barreira idiomática, de pouco sirve que seas unha máquina pescando ou no campo. Cando vas a chegar ali, pois non tes esa capacidade de relacionarte cos teus compañeiros. Por último, temos a área de vivenda, na que traballamos en dúas liñas. Por un lado, o mantemento dos propios dispositivos, que non é fácil, porque obviamente 86 personas pasando polos pisos, entrando, saindo, pois é difícil de que estén ben cuidadillos, ainda que o intentamos, eu creo que conseguimos, podo atrever a decir que vamos conseguindo. E por outro lado, a rama da prospección de vivenda, clave. Como falábamos, o mercado inmobiliario está fastidiado, sendo suave no término, e esa prospección de vivenda é clave para que, cando salen do noso programa, podan entrar a unha vivenda, a un teito, que pois fai anos era unha vivenda e a día de hoxe, que a realidade actual é unha habitación. Tuvemos que cambiar ese enfoque e convencer as persoas de que pois, quizá durante os primeiros anos no teu proceso migratorio non é posible ter unha vivenda para ti e para a tua familia. A día de hoxe, pois, hai que facer ese match que digo eu de encaixar pois, unha familia monomarental con outra para que unha nai quede cuidando dos nenos, para que haxa posible conciliación, que é outro dos problemas co que nos atopamos día a día, e en esas estamos no ámbito da vivenda. Por outro lado, temos a segunda fase do programa. Na segunda fase do programa, que se chama fase de autonomía, as persoas, só poden pasar as persoas que xa recibiron a súa resolución favorable, vale? É dicir, cando unha persona fai a súa solicitud de protección internacional, ten dúas opcións, a fin de contas, que este resolta favorablemente ou que este resolta desfavorablemente. Se está resolta favorablemente, pasas a ter permiso de traballo e permiso de residencia. Neste caso, se tes o estatuto de refugiado, serían 5 anos. Esa é a parte máis bonita, digamos. A parte máis complicada é a parte das resolucións desfavorables da protección internacional. Cando hai unha situación, unha resolución desfavorable, as persoas perden o seu permiso de traballo, se xa o tiñan activo, e perden o seu permiso de residencia. Por tanto, quedan en situación administrativa irregular, o que se conoce a nivel na rúa como estar exacto. Nos defendemos firmemente o non uso da palabra ilegal para unha persona, porque creemos que todas as persoas son legales, pero exacto, estar non ter papeles, que sería habitualmente. Entón, para a segunda fase, só poden pasar as persoas que están resoltas favorablemente da súa solicitude. En este caso, non hai un número de plazas, como se cabía na primeira fase, sino que vai por presupostos anuales, vale? En función dunha estimación que nós, como entidade, imos facendo ano a ano de cantas persoas poden ir pasando, según eso, pois hai unha cantidade de persoas diferente cada ano na segunda fase. Esta segunda fase ten unha duración limitada de 6 meses, solamente son 6 meses.
antes eran 12, era fantástico, porque unha das cuestións na segunda fase é que as persoas xa viven de alquiler na súa propia vivenda. O seu nome, un contrato o seu nome. Nós podemos seguir costeando ese alquiler durante o tempo que este no programa, durante esos 6 meses, pero antes era un ano. Entón, a hora de chegar a firmar un contrato de arrendamento, ti tiñas unha facilidade moitísimo maior, porque chegabas e tiñas a garantía de cobro, de pago neste caso, polo tempo dun ano. A día de hoxe, tes 6 meses. Entón, o prospector de vivenda, que ten un traballo que eu non o quixera, xa ten que falar ca propiedade de cada vivenda, cas inmobiliarias, para explicar a situación, garantir eses 6 meses de pago pola parte da entidade e que a persona, a fin de contas, que o propietario ou inmobiliario, a fin de contas, confíe en que esa persona vai a ser capaz de, dentro de 6 meses, ter a capacidade económica para continuar pagando o aluguer. En este caso, nós tamén temos a nosa parte, obviamente, que é facer un traballo moi estreito cos servicios sociais. Eu sempre insisto, e son bastante pesado cas persoas que traballamos, en que a vida é moito máis fácil se ti tes un contrato de arrendamento. É dicir, ti tes un acceso a servicios sociais con contrato o teu nome e con as facilidades para poder, en caso de que sexa necesario, percibir certas axudas de maneira temporal, mentres ti non eres capaz de ter, mentres non tes a posibilidade de pagar, de ser autónomo no plano económico que falábamos antes. Entón, derivamos moitas veces a servicios sociais, no caso de ser necesario, a verdade que aquí en Santiago temos unha relación bastante cercana, polos anos que levamos traballando con eles. Na segunda fase, xa para pechar, hai unha cuestión importante a comentar que chamase fase de autonomía precisamente porque nós ímonos retirando de a pouquiño. Por exemplo, na primeira fase hai unha figura que é clave, que é o educador social ou educadora social, que está facendo reunións todas as semanas nas vivendas, controlando que todo está ben, facendo seguimento de maneira moi estreita, e na segunda fase esta figura está retirada. Xa vémonos un par de veces ao mes, vemos que todo está ben, comprobamos que justificas de maneira adecuada a principios de mes o pago do alquiler e que recibiches o pago da cobertura de necesidades básicas, pero imos tanteando que ti xa vayas de maneira autónoma, digamos, sin rodines, para que cando chegues a saída do programa, pois realmente as persoas están preparadas para continuar na sociedade acollida de maneira totalmente autónoma. Pero seguimos, obviamente, retíranse as axudas materiais, digamos, xa non hai axudas económicas, xa non hai axudas de vestuario, xa non hai axudas para o transporte ou para pagar cursos, pero, obviamente, nós non desaparecemos. Nós continuamos aquí e a día de hoxe temos, por sorte e por traballo, xa temos asesoría tanto a nivel laboral como xurídico, como social, para dar continuidade a todos os itinerarios que temos durante o programa. De feito, a alternativa que fixemos no barrio de Fontiñas foi bastante gratificante porque moitas das persoas que acudiron xa non eran persoas que estuveran no noso programa e que, polo tanto, non teñen a obriga ou non teñen o compromiso de vir. Son persoas que levan anos aquí, que teñen o seu traballo, que siguen estando estreitamente ligadas a nós, pero xa para outras cuestións que son máis agradecidas ou máis bonitas. Bueno, eu, solo por rematar, hoxe veo un rapaz maliense que é moi simpático, sempre foi moi simpático, e fala moi ben español, ademais. Contactoume a ver a un mes por WhatsApp pola declaración da renda. E eu mandei un WhatsApp... Cando fai un ano, non sabía o que era a declaración da renda. E eu mandei un WhatsApp, era fin de semana,
mandei un WhatsApp a Aaron dicindo que estaba emocionada escoitando que tiña que facer a declaración da renda. E hoxe apareceu por ali, ainda non a ten feita, pero bueno, volvemos pero o que quero dicir é que en realidade un ve que cos programas e os acompañamentos necesarios a xente, o que dicía antes, a xente sai adiante. Entón, cando hai un asesoramento xurídico e un acompañamento laboral na busca de emprego, esas axudas das que falaba Aarón, e é certo que hai persoas que sí que saen aínda buscando esa necesidade de servicios sociais, pero tamén é certo que agora mesmo hai moitísimo emprego en Galicia. Entón, o problema principal agora mesmo é a vivenda. A vivenda está xerando pobreza entre os nacionais, moitísimo máis entre as persoas estranxeiras. Falámoslo na oficina últimamente, que antes o que marcaba exacto, o que marcaba si estabas si tiñas pobreza ou non, digamos, ou a calidade de vida que tiñas era o emprego. A día de hoxe o que marca é a vivenda. Ti non podes ter unha calidade de vida digna si tens que pagar 800 euros de alquiler e tens un salario de 1.100 ou 1.100 euros. Entonces, bueno, pues moitas gracias por a vosa explicación, non? Os quería preguntar, en que ámbitos podemos axudar, por exemplo, desde o Ateneo, non? Que mentira, bueno, cultural, ciudadana, os recursos que ten, humanos, fundamentalmente, pero bueno, de alguna maneira de equipo social, etc. En que podemos colaborar na vosso traballo? Como vedes en temas de divulgación, nas vosas actividades, en temas de... En que? Pois, bueno, desto levamos Juana máis eu falando, non? Tivemos un intento aínda hai pouco co tema de Gaza, pero ao final tiñamos aí problemas porque mantemos baixo perfil con Gaza por unha cuestión de seguridade dos compañeros e as compañeras que están traballando ali. Bueno, a mí pareceme que ter a oportunidade de estar aquí é importante para nós. Ao principio, ao final, o Ateneo é un espacio social e cultural que ao final forma parte da sociedade compostelana e creo que nos conozamos é importante. Todo o que sexa divulgación para nós é importante. Non somos unha organización que dedique ni que teña moitos fondos para publicidade, para eso non temos nada en realidade. Temos departamento de comunicación, pero digamos que non somos unha organización que teña grandes fondos para iso. Nin creo que sexa, o sea, eso para nós é importante, igual desde o Departamento de Comunicación de Madrid me din que estou errada, pero a min parece importante ter espacios para o debate, ter espacios para de calidade, poder, o sea, as persoas que estades aquí sabedes o que é o Movemento pola Paz, sabedes como se traballa, sabedes as dificultades das migracións, para nós eso é importante. Entón, ter espacios de compartir e de divulgar o noso traballo é importante, porque despois, bueno, pues, non sabería máis, que tampouco sei que... Bueno, vamos a ver, nós temos fundamentalmente tamén un aparato de comunicación desde unha radio Ateneo Podcast, temos unha banda que pode facer programas, non digo todas as semanas, pero sí digo quizás en función cada certo tempo, mensual, bimensual, o que seña. Temos tamén unha newsletter que chega a máis de 400 para cuestións xa señan de proxectos que vos mellor a través de crowdfunding ou a través de algún tipo de colaboración humana podamos publicar. Digamos que os asociados do Ateneo hai xente moi diversa, pero hai xente moita de cultura, de profesores, de universitarios, etcétera. E en ese sentido, pois, yo tamén animar a colaborar, a que se pudieran facer tamén socios do Movemento pola Paz, ou as ONG. É dicir, en ese camiño nos podemos axudar.
Pois moitísimas gracias. Justamente onte tive unha reunión con outras delegacións e a persoa que leva a cuestión de fondos e de socios e estamos intentando poñer en marcha campañas para así ter máis socios, porque ao final necesitamos esa base social. Entón, van a poñer en marcha, están traballando niso e, por exemplo, eso, difundir o noso traballo e que persoas que consideren que o que facemos é algo a apoiar, da maneira que sexa, porque podemos apoiar desde o voluntariado, hai diferentes figuras, a de o socio amigo, socio de Tempo de Paz, eres suscriptor de Tempo de Paz, ou socio do Movemento pola Paz, evidentemente as organizacións, aparte que somos unha asociación, e entón ter moitos socios significa que esa asociación é entendida pola sociedade como algo útil e algo no que participar, e creo que eso é moi importante, non deixalo solamente no plano económico, que evidentemente o necesitamos, pero creo que é moi importante tamén como ter ese recoñecemento desa base social. Entón eu creo que por aí, desde logo que sí, e en temas de difusión, se hai un podcast e demais, para nós tamén, porque é o que dicía, temos uns recursos limitados, somos unha organización grande, pero o feito de que prácticamente todos os nosos fondos sexan públicos fai, de feito, e é así, calquera pode analizar que cando tes moi poucos fondos privados, evidentemente hai determinados gastos que son difíciles de sufragar por parte de proxectos, cousas de comunicación que sí se financian hasta un determinado punto, pero despois non. Por eso nosotros non somos unha organización que estea en medios, porque eu creo que, e así, as potentes en termos de número de socios e demais son as que vai da man, non? Canto máis público ti eres, a xente máis te coñece, máis confía en ti e máis se asocia. Cando tú eres unha organización que non ten esa capacidade ou esa fortaleza, evidentemente a nosa maneira de chegar é máis modesta, pero bueno, entendemos que a calidade de espacios como estes pode facer que nos vayan conocendo, e desde logo agradecidísima da oferta, porque xusto encaixa un pouco con esta liña que si entendemos que sería importante ampliar esa base social. Quería preguntaros si nas comunidades onde xa estamos no goberno tedes dificultades con este tema. Empezamos a ver, sí. Estos acordos que fan de goberno teñen resultados, xa están cortando os fondos para subvencións. Claro, de feito, nosotros non estamos, si os toros son importantes, nosotros non estamos en Castilla e León, pero hoxe vía nas noticias a Mañueco que parece ser que xa está firmado e asinado, que incluso están con Cáritas, que eso xa é como recortar fondos a Cáritas, que isto xa me parece que están pasando liñas vermellas a unha velocidade. E tamén esta mañá vimos, non sei se vistes, en Belfast, o estoupido social que houbo. É que chegar a situacións de violencia, pensamos que eso lles pasa aos demais, pero en realidade, se tú estás nun caldo de cultivo continuo, isto ten efectos, e a violencia institucional desde os partidos políticos ten efectos, e os recortes nas axudas nos, en cooperación ao desenvolvemento xa hai unha reducción a nivel internacional. O propio Estados Unidos cargouse a axencia USAID, que era unha das maiores financiadoras, ou se non é a maior. Eso desapareceu, e eso creo que xa repercute en millóns de nenos. Todo o desenvolvemento que se levara nos últimos anos, todo ese maravillosos obxectivos de 2030 e demais, eso está moi enxado. Pero xa a nivel nacional, en Andalucía, desde logo, nos temos en Sevilla, en Cádiz e en Almería e Granada, xa está pasando, porque unha cousa é o que declaran aí, pero despois as políticas, eu sempre digo que a política se ve nos orzamentos, e as prioridades nacionais vense nos... Además, en provincias como Almería, que
Moitísimo. Eu creo que estamos nun momento moi peligroso. Moi peligroso. Eses pisos de acollida, como se financian? Están alquilados por vos ou están cedidos por algún organismo ou algo? Os de Santiago, non? Son alquilados por nós. A financiación ven do Ministerio de Inclusión mediante, se non me equivoco, Susana, a Acción concertada que cada 4 anos que acaba justamente agora. 30 de xuño. Estamos nun momento de tensión, de saber o que vai pasar no futuro, en principio, polo que nos consta do momento. De a Xunta que tal se porta? Pregunto, porque por un lado está o Ministerio, todo eso, por outro lado a Xunta. Claro, hai unha cuestión... Supoño que o Concello tamén. Bueno, pero xa se ve que colabora con vos. Teño programas de axuda a entidades. O problema aí que tedes que ter moito cuidado, vos o decíades, é o tema das tutorías desos pisos. Porque claro, meter 8 personas ou 6 personas nun piso donde eles non se responsabilizan de nada é importante. Pode provocar problemas con o vecindario, 1, 2, con o cuidado do propio piso, a parte das relacións entre eles. É certo, e precisamente por eso se fai un seguimento tan o sea, hai 2 visitas semanais aos pisos. Tamén hai que dicir, e iso é así, que vai un pouco, ás veces coincide nun piso que efectivamente, porque as persoas son diferentes, e hai persoas máis conflictivas que outras, hai persoas que están en unha situación máis complexa que outras, bueno, eso pasa. Hai persoas con enfermidade mental, porque falaba antes Aarón do tema psicolóxico, pero cando unha persoa ten enfermidade mental nos derivamos os Sergas, por suposto, e sabemos os prazos, e sabemos todo. Entón, si é certo que hai algún caso, pero a realidade é que a generalidade nós non vivimos nunha alerta permanente, nin vivimos todo o día chamándonos das 11 comunidades de veciños a poñer queixas. Esa é a realidade. Non obstante, non obstante, sí que houve casos, evidentemente que sí, pero non é... Non, está claro. Aí facemos un traballo que antes eu falaba da vivenda, falaba do mantemento da vivenda, pero vai moito máis alá. Nos traballamos a convivencia na vivenda tamén. É dicir, facemos reunións semanais todos os luns, nas que todas as persoas teñen que estar presentes, facemos unha visita sorpresa a semana, e, bueno, decimos que vamos 2 veces a semana, porque é o que nos exixe precisamente a Xunta de Galicia, que teñamos presencia de 2 veces a semana, pero a realidade é que temos presencia moitos máis días de 2 a semana, porque o técnico de vivenda pasa prácticamente todos os días por todas as vivendas, se non é unha cousa é outra, se non vai o técnico de vivenda, vai o educador a facer un taller ali, se non é o educador, o traballador social tamén cae por ali, é dicir, temos moita presencia nas vivendas precisamente para cuidar estes asuntos. As persoas a las que non se le aprueba a solicitud en que situación queda, porque ya non poden estar tuteladas con vosotros, en que situación queda esa gente? Claro, aí é onde ven a parte complicada de que falábamos. Nós, antes de nada, antes de que cheguen as propias persoas, xa estamos, ou cando cheguen as propias persoas, xa empezamos a preparar o final do programa. É dicir, a nosa benvida non é unha tarta, é unha festa. A nosa benvida é deixar claro a todas as persoas que chegan que isto non é un fin, que isto é un medio, que este programa é unha maneira de facilitar ese proceso pois tan complicado de integrarse nunha sociedade. Entón, a partir de aí, temos que construir esa vida. Por unha parte, facemos o tema do plan de aforro que comentaba antes, para que, polo menos, teñan alguiño aí no peto de cara á saída. Por outra parte, temos unha coordinación bastante estreita ca rede de albergues da Comunidade Autónoma de Galicia, aquí con Juan 23, co Padre Rubinos na Coruña. Aínda así,
teño que decir que non é moi habitual que derivemos albergues na salida, porque a xente pois acaba tecendo rede de apoio, acaba pois coñecendo persoas, porque levamos moitos anos aquí, xa dende o 2019, por tanto temos certos contactos para facilitar esa rede de apoio que estiveron anos atrás na mesma situación que van a estar as novas persoas que van chegando. Entonces, a hora de tecer esas redes de apoio, danse tamén solución uns aos outros, porque pois, é totalmente necesario. E, por outra parte, pois, co noso traballo tratamos de que, a pesar da situación administrativa na que cada persoa este, pois teñan unha situación, unha realidade o mellor posible para dar resposta a todas esas necesidades que veñen despois do programa. Pero, lóxicamente, non podemos obviar que o programa ten un inicio e ten un fin. A nosa responsabilidade é comunicalo á persoa que chega para que saiba a realidade desde o punto de partida e non este cunhas expectativas totalmente desasustadas de cara á súa realidade e de cara ao seu futuro.